Boa tarde, benvidos a este terceiro acto dentro do marco do ciclo de conferencias Historia da Coruña a Memoria da Cidade, que organiza a Comisión de Historia da Cooperación Cultural de Xandre Bóveda en parcería con a Asociación Sociopedagóxica Galega. Hoxe temos connosco José María Cartesín Díaz, que é sociólogo, doutor en Historia, catedrático en Historia na Facultade de Socioloxía da Universidade da Coruña, cunha experiencia investigadora docente moito longa, que o levou a dar conferencias en moitos países de Europa e non só, e que ten unha liña de traballo, unha liña de investigación centrada na historia local, na historia económica local, mas tamén desde perspectivas que teñen en conta outro tipo de pormenores como a economía ou a microeconomía ou a microhistoria. Entón, comentaba antes con ela aquí en uns instantes esa transformación que tivo a cidade da Coruña hai uns tantos tempos por aquí, non? Hai uns días estive en Compostela nun congreso falando da multitude de topónimos que hai na zona del Viña que fan referencia justamente ao cultivo do viño que se comezou a cultivar na época medieval e que durou cando menos até o século XVIII, máis que os topónimos mantiveros aí dun xeito bastante relevante até hai ben poucos anos. Entón, para nos falar dese desenvolvemento da cidade da Coruña, pois, como dixen, contamos aquí con José María. Vai facer unha exposición de aproximadamente unha hora, 5 minutos, despois haberá uns minutos para o debate e despois haberá pois uns outros minutos para as últimas conclusións ou a última parte do acto. Entón, agradecemos moito a súa presenza aquí e tamén agradecemos que puxese o seu saber a disposición de todos nós. Entón, José María, cando quixeres, obrigado por todo e aquí está na tua casa. Pois, moitísimas grazas. Moitas grazas quería dar en primeiro lugar a Asociación Sociopedagóxica Galega e a Fundación Alexandre Bóveda por terme invitado a impartir este seminario, e ao profesor que tan amablemente fixo a miña presentación, e ao público asistente por o acto de confianza que supón sempre ir a ver que nos vai contar este señor. Iso sí, advirto, eu, máis que falar con imaxes, poño imaxes e falo. Por lo tanto, aquelas persoas que están ali no fondo, se queren ver algo, eu aconsellaríalles que se ubicaran en algún sitio con millores vistas da aula. Imos comezar. Da cidade da Ilustración ao polígono del Viña, unha historia urbana da Coruña. Ben, velaí unha fotografía aérea da cidade, ano 2000. Aquí está xa prácticamente todo, xusto antes dos touquidos da burbulla inmobiliaria. A refinería, o polígono dos Rosais, toda a conurbación en torno ao concello de Oleiros. Imos retroceder uns cantos anos, ata o ano 1963, xusto o comezo dos planos de desenvolvemento. A cidade remataba onde hoxe está a estación do ferrocarril e onde estaba daquela a estación do ferrocarril do norte, agora a estación de autobuses. A ronda, o espazo entre a ronda de Nelle e o ronda de Outeiro era o límite da cidade. Por aquí andaba un deses barrios que perdimos, Dioño. Seguimos retrocedendo, ano 1891. A Coruña aínda non acadara os 40.000 habitantes. Aquí temos a rúa Juan Flores. Por aquí anda o Cortefiel e Cabo Santiago Gómez. A cidade remataba na praza de Pontevedra. A rúa Linares Rivas non podía acabar porque onde está hoxe a rúa Linares Rivas había mar. Foi todo un recheo sobre o mar que é o que fixo precisamente permitiu a ampliación da cidade. Ano 1662. A Coruña tiña menos de 6.000 habitantes.
Aquí temos xa perfectamente delimitada a distinción entre a cidade alta ou cidade bella, co castelo de San Antón, que daquela era unha illa, a pescadería, e aquí a Torre de Hércules, toda aillada no medio dun monte, que deulle o nome ao seu barrio, Monte Alto. Ben, que é o que imos facer, que é o que pretendo facer ao longo desta exposición? En primeiro lugar, voulles falar non da Coruña, sino do conxunto das cidades europeas. Porque a min, polo menos, dame a impresión de que se a nosa cidade ten interese é porque ten moito que contarnos sobre o que pasou no conxunto do planeta. E dos cambios que experimentaron as cidades europeas entre a Ilustración, o século XVIII e a Segunda Guerra Mundial. Pode ser que vostedes se impacienten un pouco durante esos 15 minutos, pero xa verán, fagan un voto de confianza, como vai ter sentido esa longa viaxe por Europa. En segundo lugar, voulles expoñer o que un grupo de profesores que estamos a traballar na nosa universidade temos feito nos últimos 10 anos. Un atlas da Galicia urbana, un atlas histórico da Galicia urbana. Aquí voulles contar sobre todo o que temos feito para a cidade da Coruña. Todo isto, e finalmente, iso é o que nos levará un poquinho máis dunha hora. Haberá como entre 20 minutos e media hora para o que vostedes queiran debatir, e finalmente, aproveitando o último momento, faremos unha brevísima exposición sobre o que lle pasou a Coruña nos primeiros 20 anos do franquismo. Empecemos pola cidade da Idade Moderna e as reformas da Ilustración. As cidades, antes da Idade Contemporánea, eran poucas e pequenas. Por lo tanto, non cabe alarmarse porque Coruña fora pequena. Eran non todos, todas. Este é un mapa das cidades europeas a mediados do século XVIII. Solo había dúas cidades grandes, Londres e París. O resto eran cidades pequeniñas, tamaño 100.000 habitantes. Lugo, Pontevedra, Ourense, iso era Milán, iso era Ámsterdam, Berlín, Madrid. Non é extrañar, polo tanto, que as cidades en Galicia foran poucas e pequenas. 100 anos máis tarde, a mediados do século XIX, en plena Revolución Industrial, as cousas non mudaran moito. Dobláranse as magnitudes. É dicir, vostedes saben que no século XIX, en primeiro lugar, hai esa cousa que lle chaman a Revolución Industrial. Aparecen as fábricas e as meten no medio da cidade. Algo absolutamente novedoso. E, polo tanto, as cidades medran de tamaño. En segundo lugar, a mediados do século XIX, xurden os estados modernos. E como non había nin teléfono nin internet, a única maneira que había de xestionar un estado moderno era meter unha capital e enchela de burócratas. E por iso tamén empezan a medrar as grandes capitais europeas. Pero aínda así, as cidades seguían sendo poucas e pequenas. Por qué? Porque xestionar unha cidade, é dicir, darlle de comer, darlle de vestir, darlle traballo, meterlle auga potable, retirar os desechos industriais e orgánicos, manter a orde pública, facer que a xente non se matara entre eles, era complicado do demo. Por iso, unha das primeiras cousas que van facer os reis Borbóns en España é o plan radial de estradas que se centraba en Madrid, que por primeira vez chega a Galicia a través de Santiago de Compostela, porque nas condicións anteriores á generalización do ferrocarril, as mercancías avanzaban en carro de bois por toda España e por toda Europa. E iso significaba que cada 20 kilómetros aumentaban moitísimo os costes das mercancías. Por iso, aquí poden identificar a Coruña con Monte Alto, un poquinho exagerado directamente. As cidades estaban preto do mar, porque era a única maneira de levar cousas que non costara moito e rápido e empregando moi pouca xente. Por iso, as cidades abastecíanse por barco. De feito, non só as cidades eran pequenas, é que se consideraba que era bo que foran pequenas. Di o máis importante tratadista europeo a principios do século XVIII, o francés de la Mar: as cidades deben quedarse sen medrar máis alá de certo tamaño para que non pereza sobre o seu propio peso. É dicir, considérase que unha cidade grande
é unha ameaza para os propios habitantes. Por iso, as cidades mantiñan as murallas medievais que xa non servían para nada, porque inventáranse os cañóns, a artillería, e a cañonazos tirábanse estos muros que ven aquí. Pero considerábase bo que se mantiveran as murallas para que a cidade non medrara máis alá delas. E por que non medraban as cidades? Porque en canto unha cidade medraba moito, chegaba unha epidemia e mataba a todo o mundo. A finais do século XVI chega a peste bubónica a Coruña, morre o 50% da poboación. Chega a Venecia a principios do século XVII, morren 35.000 dos 100.000 habitantes que vivían ali. As epidemias recorrían Europa, España, Galicia, continuamente. E como non había medicina moderna, o único que podía facerse era rezar e sair en procesión á rúa cos santos e as reliquias. E como que as procesións que se movían pola rúa contaxiábanse as enfermedades, algo que hoxe en día se prohibiría, pero é que daquela non entendían de medicina e sin entendían moito de religión. O único que podía facer o Estado, cando había unha epidemia nunha cidade, é retirar os cadáveres, porque cheiraban mal e desmoralizaban a xente. Quedaban pouco bonitos. Había hospitais, sí, pero non eran hospitais. Eran conventos onde metían os enfermos para que non fixeran feo fora na rúa e para que morreran en santidade. E inda por riba, a tentación da xente nunha cidade enferma era fuxir. Fuxe rápido e vete lonxe. É o emblema precisamente dos libros que falan sobre as pestes a principio da Idade Moderna. De feito, a primeira cousa que se lle ocurriran ás autoridades europeas para frenar as epidemias foi poñer aduanas, de tal maneira que cando unha cidade está enferma, a xente non poda sair. E cando unha cidade está sana, a xente de fora non pode entrar. Por iso, como daquela as epidemias circulaban por mar, igual que hoxe en día circulan en Boeing, o primeiro que se lle ocurren ás autoridades europeas é poñer lazaretos nos portos das cidades. Cando hai época de epidemia, chega un barco sospeitoso e o meten ali. Si en 40 días a xente non morreu, é que estaba sana, e se non, mala sorte para eles. É o que van facer os reis borbóns, enchendo os portos españois de lazaretos, como o Castelo de San Antón. E vostedes se preguntarán, é tan difícil ler a ver eses bichiños que hoxe en día ata un pequeno de 5 anos sabe? Pois sí, porque para identificar os microbios fai falta unha cousa destas. E non existían estas cousas ata o ano 1860. A idea de que había uns bichiños moi pequenos que xeneraban as epidemias era unha hipótese, pero Deus sabe. Algúns dicían que era verdade, outros que era mentira, por si acaso a xente non lle facía moito caso. De feito, o que dicía a medicina máis moderna daquela é que as enfermedades se transmitían polos malos olores. Cando había mortos, cando había pantanos, cando había alcantarillas en época de calor, vostedes todos saben que todo iso cheira mal. Pois a idea era que o olor fluía polo ar, como unha especie de acto de magia, chegaba a xente e a debilitaba. Entraballe pola nariz, polas orellas, pola boca, pola pel. Por iso, daqui ven un dos disfraces máis famosos do carnaval veneciano. Porque daquela Venecia tiña as mellores facultades de medicina de Europa. Este era o traxe de faena dun médico en época de epidemia. Cunha túnica, con botas, con luvas, cunha vara para tocar os enfermos. Non vai a ser que o cheiro lle chegara, e este pico enchíase de romero e tomillo, que como cheiran ben paraban a enfermedade directamente. Todo isto, esta larga historia, únicamente para contarles que aquela xente non tiña maneira de frenar as epidemias. E como as epidemias mataban as cidades, o mellor era que se chegaba unha epidemia atopara unha cidade pequena. Iso sí, chegou ao século XVIII, ao século da Ilustración, a Revolución Científica. E aquela xente aprendeu, empezaron a meterlle a tixoira aos cadáveres e aprendeu que os nosos organismos son sistemas. Son sistemas onde hai un corazón que bombea sangue limpa e drena sangue sucia. E hai uns pulmóns que bombean aire limpo e drenan aire sucio. E se lles ocurriu unha cousa, as cidades son o mesmo.
E as cidades precisan pulmóns, é dicir, parques. Parques que bombeen aire limpo e que procesen o aire sucio. Ainda hoxe en día lle chamamos pulmóns aos nosos parques. E os nosos cidades precisan avenidas amplas, onde pode circular a xente sen embotellamentos. Esas son, ainda hoxe en día, lles chamamos arterias, porque para que a xente, os bulevares, as avenidas amplas, cumplían o papel das arterias no corpo humano. E é así, dunha maneira un pouco poética, que se empezaron a cambiar as cidades europeas. En particular, se empezou a abordar un problema, o gran problema que mataba xente nas cidades europeas. As enfermedades infecciosas debido a consumir auga contaminada por materia fecal. As febres tifoideas e a cólera. Porque daquela a cidade estaba chea de animais, e non digo en sentido metafórico, é que o transporte se descargaban os cabalos directamente. As cidades estaban... Os porcos prohibíronse a cría na nosa cidade alá polo ano 1920, aproximadamente. Había moita materia orgánica, non había servicio de recollida de basuras. E, ademais, as casas modernas tiñan un pozo negro, que había que vaciar de cando en vez. Pero o que se facía na maioría das casas é dicir, auga va, e tirar as materias fecais á rúa. Cuidado, iso nunha cidade civilizada. Nas cidades pouco civilizadas non avisaban e caía xente. Pero desa maneira, as ordenanzas municipais da Coruña dicían avisen 5 segundos antes para que a xente poida apartarse. Claro, e como se retiraba a materia fecal das rúas? Cando chovía. Nas cidades onde chovía moito estaba moi ben, onde non imaginen. E todo iso acababa por contaminar a traída de augas. E o resultado é que, de cando en vez chegaba unha epidemia, e mataba a un montón de xente. Por iso, tan tarde como mediados do século XIX, os londinenses veían o Támesis como un foco de epidemias. A mediados do século XVIII invéntase unha ciencia que se chama a policía urbana, que non consiste en enviar os policías sobre a xente. Significaba o que hoxe chamaríamos xestión urbanística. Ter cidades, rúas limpas, servizo de recollida de lixo, servicio de recollida de augas, servizo de traída de augas, alcantarillado. O problema que tiñan era como demonios facemos iso nunha cidade antiga? Como facemos iso nunha cidade como a cidade alta da Coruña? Onde as rúas son estreitas, onde as casas están feitas á antiga. Hai unha maneira. Tiremos a cidade e fagámola de novo. É o que tiveron a sorte os lisboetas cando lles chegou o terremoto de 1756. Tiraron o terremoto, arrasou con toda a cidade. Entón o Marqués de Pombal puido facer unha cidade nova entre a Praza do Comercio e o Rocío. A baixa, rúas amplas para aquela época onde poden circular as mercancías a xente, aproveitamos para meter a traída de augas, aproveitamos para meter o alcantarillado, aproveitamos para meter iluminación. Pero claro, iso pasoulle aos lisboetas porque un terremoto lle tirou a cidade. Imaginen o que houbera pasado en calquera cidade europea se a monarquía houbera decidido tirar a cidade. Houbera sido a revolución. Foi unha das causas da Revolución Francesa, por certo. E chegou o século XIX e imos xa rematando con esa larguísima exposición sobre a cidade europea. E de repente as cidades empezaron a medrar, ao bestia, completamente. Empezou entón a coller Europa do Norte vantaxe sobre a Europa mediterránea. E os europeos descubriron algo fascinante. Como, por exemplo, nos traballos de Gustave Doré sobre Londres. Descubriron que na cidade máis grande, 5 millóns de habitantes, moi pronto, máis próspera, máis rica, máis poderosa do mundo, a pobreza era terrible. Como é que o capitalismo traía moito progreso, pero tamén moitísima pobreza? A pobreza era un problema de orden social. Quítenme a eses mendigos fora da escaleira. Non vai a ser que me rouben. Pero é que, ademais, apareceu moi pronto a fotografía con flash, que permitía ir a retratar esas imaxes de pobreza, e apareceu a prensa sensacionalista. Os burgueses estaban a almorzar
o café con leite e o croissant e aparecía aquela cousa tan fea. Esas cousas que agora xa non aparecen nos xornais, por que? Porque pasa o que pasa. É dicir, había gravísimos problemas de pobreza, pero ademais era imposible non enterarse. Estaba claro que aquela pobreza inmensa que había nas cidades era un enorme problema, porque, entre outras cousas, se consideraba que era un motivo de que a xente se cabreara e de que houbera revolucións. O gran intento para resolver o problema vaise resolver nese París tan bonito, o que, aínda hoxe en día, podemos facer unha viaxe romántica ca nosa parella, e que se traza nese momento. E se plantexa o seguinte: unha cidade precisa grandes estómagos, a invención dos mercados centrais, como os que aínda hoxe hai, para que haxa un abastecemento de alimentos limpos, en boas condicións, e para que cheguen os alimentos a eses mercados, hai que aproveitar o ferrocarril. Hai que meter os ferrocarrís no centro das cidades, un asterisco por cada estación, e despois prolongar a circulación deses alimentos a través dunha rede de amplos bulevares, esos lugares onde aínda hoxe nos gusta tanto pasear. E unha vez que tendes os bulevares, aproveitemos para perforar e meter o alcantarillado, a auga potable, o gas, moi pronto a electricidade. É dicir, os parisinos descubren, os parisinos descubren que se abrimos grandes avenidas podemos meter as grandes novidades da civilización que permiten xestionar a cidade. E metemos a auga potable ata os edificios. Por iso, o gran pintor francés impresionista Degas vai facer unha serie de mulleres de clase traballadora bañándose, porque por primeira vez é posible levar a auga ata as casas e que a xente que non sexa riquísima se poida bañar. Os ricos xa podían bañarse, tiñan unha lexión de serventes que lle levaban a auga en caldeiros dende a fonte. Pero claro, como se conseguiu facer ese París moderno? A base dun programa de demolicións brutais. E o programa de demolicións non preveía indemnizacións para os damnificados. París encheuse de xente a que lle derribaban o edificio e lle dicían: "Lisca, fora de aquí". O resultado foi a primeira burbulla inmobiliaria da historia que acabou na Comuna Revolucionaria de 1871. É dicir, os europeos descubriron que facer un París con bulevares permitía facer unha cidade moderna, pero a xente se cabreaba e rematabas nunha revolución. E ademais era moi caro. Todas as cidades europeas querían ter polo menos un bulevar, e moi pronto as americanas, porque resultaba tan chic pasear por eles. Pero, atención, quen afrontaba os custos de meter eses bulevares? Porque, como moi pronto descubriron os británicos, incluso se metías un bulevar de cando en vez, que é o que sucedía? Charles Booth era un armador, e xa estou rematando, tranquilos. Charles Booth era un armador que decidiu estudar, cartografiar a pobreza en Londres. Miren o que fixo, colleu o mapa e inventou unha tipoloxía de colores. Canto máis negro, canto máis oscuro, máis pobres. Canto máis amarelo, máis ricos. Que é o que descubriu Charles Booth? Que ti podes facer un novo bulevar e enchelo de xente vivindo nunhas casas de maravilla, pero en canto retrocedes 20 metros, os pobres siguen ali. Non hai maneira de botarlos fora. Entón, de que te sirve? De que te sirve? De que lle sirve a un rico burgués ter unha casa preciosa no bulevar se os mendigos están saindo dende atrás? De que lle sirve ter a súa familia nun edificio sano? Si, están morrendo de febres tifoideas os pequenos dos pobres, 20 metros máis atrás, e os cabros chegan, tósenlles en riba e contaxan os seus fillos, os fillos dos ricos. Facer unha cidade moderna era complicado, pero xa non digamos en España, porque en España éramos o demo. Como vostedes saben, o sistema político español da restauración, despois da Primeira República, significa un pacto entre os ricos, máis ou menos que significa o seguinte: que non vai haber impostos para os ricos. Por que non? Porque non queren, porque non consenten que teñan un compromiso co conxunto da poboación. En Francia,
os concellos facían cidades modernas porque o Estado recaudaba os cartos e os distribuía aos concellos. En Inglaterra eran os concellos os que lle ponían impostos aos ricos, en España ningún nin outro. Os concellos non tiñan cartos nin para ocuparse do problema da vivenda obreira, nin para ter alcantarillado, nin para ter para traída de augas. O resultado, de feito, os problemas sociais resolvíanse en España desta maneira tan expeditiva. O resultado é que, señores, nas cidades europeas, nas cidades españolas, morría máis xente da que nacía. A taxa de natalidade, raya negra, era inferior á taxa de mortalidade, raya discontinua. E a única razón era que as alcantarillas, sobre todo que as alcantarillas, seguían contaxiando a traída de auga potable e os pequenos morrían de fiebres infecciosas. Pois ben, a mediados do século XIX, os europeos civilizados, os alemáns, os ingleses, os franceses, xa resolveran como afrontar o problema. Traída de auga e alcantarillado. Os españois tamén o sabían, pero para iso había que recaudar impuestos. Por iso, nas cidades españolas, e polo tanto nas galegas, seguiu morrendo nenos de máis, seguiron morrendo máis xente da que debera, ata tan tarde, pois miren, en Madrid ata 1890, Bilbao 1900, Barcelona e as demais capitais provincia ata 1920, despois da Primeira Guerra Mundial. Tivemos a chulería de seguir matando nenos, seguir deixando morrer, 30 anos máis tarde que na Europa civilizada. Por iso, a gran invención do urbanismo español é o ensanche. Porque o ensanche significa ensanche de Barcelona. Olvidémonos da cidade que non hai maneira de arreglarla. Fagamos unha cidade nova ao lado. Claro, o que pasa é que Cerdá pensaba facer unha cidade nova para todo o mundo. Pero inmediatamente os planificadores urbanísticos nas cidades españolas e galegas decidiron que non, para que vayamos facer unha cidade nova para todo o mundo, a facemos para os ricos e para a clase media, o resto que lisquen e que aguanten na cidade degradada antiga. A principios do século XX chegou a revolución tecnolóxica, os novos medios de transporte, o transvía e o metro. E aos ingleses se lles ocurrió algo fantástico. Pero non din que custa tantos cartos a facer vivenda para os pobres, porque o solo é moi caro no centro. O único que ten que facer o Estado é comprar solo lonxe do centro e tender unha rede de ferrocarril ou de metro de tranvía e construir vivenda subvencionada. Terra do metro, o seu prezo 2 peniques, o prezo dun billete de metro. Inventouse a gran maneira de facer medrar a cidade sen que costara moito. E inventouse o formigón armado. Era posible levantar edificios en altura e moi rápido. Inventáronse os ascensores. O primeiro ascensor que chega a Coruña é o edificio do Banco Pastor en 1926. Porque claro, imaginen vostede, hoxe en día calquera de nós quere vivir no último piso, pero se imaginan o que é subir cun caldeiro de auga todos os días 8 pisos de escaleira. Daquela, arriba vivían os pobres. Pero co ascensor o problema desapareceu. Inventouse o cuarto de baño americano, creo que a única cousa que evidentemente temos que agradecerlle aos norteamericanos. Eu, sin a ducha, polas mañán non podo funcionar directamente. Algo tan limpo que boa parte das películas eróticas meten unha das escenas nun cuarto de baño, cando antes o lugar onde se acumulaban os desechos orgánicos era o lugar onde se morría. Ninguén houbera pensado, xa non digamos en ter sexo, sino en vivir preto dos desechos orgánicos. É dicir, había novas tecnoloxías para facer cidade limpa. Inventouse a electricidade. O problema é que, para que demonios íamos dar esas maravillas para os que non foran ricos? A gran bendición foi a Primeira Guerra Mundial. A Gran Guerra obrigou a mobilizar a millóns de soldados e obrigou a traballar arreo ao resto da poboación. O teu país necesítache, dixo o Estado británico, e o Estado norteamericano, e o Estado alemán, e o ruso, e o sueco. E o resultado foron 10 millóns de mortos e 20 millóns de feridos. E o resultado foi que o mapa europeo saltou en pedazos e onde estaban os países, os imperios que foron derrotados,
o Imperio Alemán, o Imperio Austrohúngaro, o Imperio Turco, apareceron un montón de países pequenos, e ainda por riba os rusos abrazaron a Revolución Bolchevique, que foi algo fascinante porque, independentemente da impresión que nos merezan os cambios que se conseguiron ca Revolución Bolchevique, o que está claro é que naquele momento supuso o seguinte: é posible meterlle unha bomba ao sistema social e ganar. E de repente os ricos empezaron a preocuparse, porque non querían ter unha revolución bolchevique. E ainda por riba a conciencia social na Europa despois da Primeira Guerra Mundial era clarísima. O culpa do gran desastre o tiveran os donos da industria, os donos das finanzas, os donos dos medios de comunicación que lles axudaran a arrastrar a poboación europea, os cómplices do exército e a igrexa. A xente tiña ideas de esquerdas. Ata tal punto que a Virxe tivo que baixar a Fátima para dicir: tranquiliños, a Virxe baixa a Fátima en plena revolución bolchevique no ano 17 e dá 3 consignas, e unha delas é: tranquiliños, dentro de pouco a revolución bolchevique desaparece. Pero o problema é que iso podía funcionar nun país católico. No conxunto da Europa civilizada iso non funcionaba. A idea ocorreuselle a algúns tipos xeniais: o demo, e se intentamos conseguir que a xente non estea descontenta e que o conxunto da poboación pobre e traballadora viva mellor? Vai ser o lema das eleccións británicas despois da Primeira Guerra Mundial. Convócase un día despois da guerra, e o lema vai ser: unha vivenda decente para os héroes que ganaron a guerra. Non queremos vivir nesta porcallada de casas, queremos vivir en boas casas. E é así como se establecen os grandes plans de vivenda social en Inglaterra hai 100 anos, moito antes de que Margaret Thatcher decidira facelos, collendo cachos de solo lonxe da cidade e trazando con subvencións públicas tranvía, metro, ferrocarril, e unhas vivendas na que hoxe en día a clase media alta morre por vivir, pero eran vivendas para a clase traballadora. Fíxense vostedes, as cifras son as seguintes: nos 20 anos anteriores á Primeira Guerra Mundial construíronse 25.000 vivendas sociais en Inglaterra. Nos 20 anos posteriores á Primeira Guerra Mundial, 1 millón de vivendas. Multiplicouse a obra social de vivendas sociais por 40. En Inglaterra e no conxunto da Europa civilizada, en Suecia, en Noruega, en Bélxica, en Holanda, en Austria, onde na cidade de Viena a construción de vivendas sociais gastaba o 80% do presuposto municipal. E lles parecía normal. Esa foi a gran resposta da Europa, que decidiu: non queremos a revolución bolchevique, pero a única maneira civilizada de evitala é que a xente viva decentemente. Ata que chegou a crise do 29, e as élites europeas decidiron que tiñamos vivido por riba das nosas posibilidades. E a alta burguesía europea, non só a alemana, tiña un heroe, Adolfo Hitler, que foi o último dictador fascista que chegou ao poder en Europa, non o primeiro, e que recibiu 2 veces a portada da revista Time antes do estallido da guerra. Era o heroe da alta burguesía en todo o mundo, polo menos ata que se lle ocurriu atacar a Estados Unidos. A partir de aí pasou a ser un tipo malo. Este é o panorama das cousas que pasaban en Europa, en as cidades europeas. E pasamos entón ao que pasaba ao mesmo tempo en toda Galicia e en toda a Coruña. A idea que nos pasou pola cabeza a un grupo de profesores e investigadores da Universidade de Coruña foi a seguinte: está moi ben o que pasaba en Europa, está moi ben o que pasa en Madrid e en Barcelona. Madrid e Barcelona sempre son impactantes, son tan bonitas, ás veces, ou son tan grandes, pero a nós o que nos interesa é averiguar que pasaba nas cidades normais, non só de Galicia, senón do conxunto de España, nas cidades medianas, nas cidades pequenas. Ademais, ocorriuse o seguinte: se estudamos varias cidades ao mesmo tempo, que coñezamos ben,
podemos intentar averiguar ata que punto todas as cidades seguen o mesmo camiño ou, polo contrario, seguen camiños diferentes. A prensa non deixa de dicir que Ferrol non acaba de tirar para arriba. E hai outras cidades que se defenden millor. Porque algunhas cidades se defenden ben e outras se defenden mal. Organizamos un equipo interdisciplinar composto de sociólogos, historiadores, antropólogos, arquitectos, urbanistas, diseñadores gráficos, e decidimos facer un atlas multimedia das 7 cidades galegas. As 4 capitais, máis Ferrol, Santiago e Vigo, que a finais do século XVIII eran tamén as cidades máis grandes de Galicia. Ferrol, 25.000 habitantes. Coruña e Santiago, 14.000. Vigo, Pontevedra, Ourense, Lugo, entre 3 e 4.000 habitantes. Aproximadamente. Fíxense que pequenas eran daquela. O problema que nos plantexamos foi como as comparamos. Porque podemos tolear. Os economistas teñen unha maneira. Teñen isto que se chama gráfica vectorial. Poden ver como casi todas as cidades galegas ían máis ou menos moi semellantes. E a partir do ano 1900, dúas tiraron para arriba. As coñecen, Coruña e Vigo. Agora, que é o que nos enseña esta gráfica? Que se non utilizamos ben o deseño gráfico, se non utilizamos as cores, non hai Dios que entenda esta gráfica. Esta gráfica estaba feita en color. A metimos en branco e negro para que o vexan. Cal é o problema? Que non temos mapas orixinarios das cidades que nos permitan comparar. A primeira serie de mapas que se fai en España cas mesmas pautas en España e, polo tanto, en Galicia, é de entre 1840 e 1860. Hai 20 anos de diferenza. E, ademais, aquela xente, en canto marchaba fora do centro, dicían máis ou menos estas son as vivendas dos pobres, e trazaban xeométricamente. Aquí vexan en Lugo, na Estrada da Coruña, ou aquí vexan en Vigo, moi preto de onde está hoxe o Sireno. Si na mesma cidade collemos planos de distintas épocas, o problema pode ser gordo. Collamos este mapa de 1880. Ainda se pode ver a relación. Mais ou menos a pescadería, a cidade alta, por aquí anda a fábrica de tabacos. Comparemos con este mapa del século XVIII. Que é o que cambiou? A cidade ou a maneira de pintala? Tento en conta, ademais, que a medida do século XVIII, cando dibuxas algo en amarelo, significa que esa cidade non existe. É o que quixeran facer sobre ela. E cando comparamos con este mapa de 1660, que é o que mudou? Entón, que é o que plantexamos? Necesitamos debuxar os planos de outra maneira, completamente diferente. Imos dividir a historia das 7 cidades galegas en 5 etapas históricas. Moderna 1, Moderna 2, Contemporánea 1, Contemporánea 2 e Contemporánea 3. A maioría de vostedes están habituados ás dificultades da cronoloxía en historia. Isto non pretende sentar cátedra sobre onde comeza unha etapa ou onde remata. É operativo, puramente. Porque para o último ano de cada etapa nos comprometimos a facer un mapa para as 7 cidades galegas. 1700, 1800, 1860, 1936, 2000. A escala é xeorreferenciado. Manda narices, a chulos. Como fixemos? Gracias a Xunta de Galicia. Ainda que eles non o sabían. Collemos, por exemplo, a cidade da Coruña. E collemos un mapa xeorreferenciado dos que fabrica a Consellería, porque algo ten que facer. E de cando en vez fan cousas con certa utilidade. Un mapa xeorreferenciado é que non hai maneira de traballar con el. Porque aquí está ata un balado da finca ou unha isleta. Entón simplificamos, o limpamos e deixamos únicamente as mazás, as rúas e as principais vías de comunicación por estrada ou por ferrocarril. E a continuación facemos o seguinte truco. Imos coller todos os edificios posteriores a 1936 e os pintamos de vermello. E deixamos en gris os anteriores.
retiramos o vermello e xa temos un plano da Coruña o ano en que estalla a Guerra Civil, cas liñas de tranvía, o que ia ata a cidade de Sardín e o que ia cara ao Burgo. Despois, o único que temos que facer é deixar en ocre os edificios posteriores a 1860 e en grisos anteriores. Retiramos o ocre e xa temos a cidade en 1860 en vísperas da Primeira República. Recuperadas as murallas abaluartadas que pechaban Juana de Vega e as murallas que pechaban a cidade de Bella. Pintamos en malva os edificios posteriores a 1800 e deixamos en grisos anteriores. Retiramos o malva e xa temos a cidade en 1800. Pintamos en verde oscuro os edificios posteriores a 1700 e deixamos en gris os anteriores. Xa temos a cidade no ano 1700 e así con as 7 cidades galegas. E despois podemos entender, ir para adiante e facer o seguinte. Vexan, por exemplo, unha animación moi sinxela co que fixemos co Ferrol. Antes da intervención borbónica, 1000 habitantes. Despois da intervención borbónica, 1800, ca Magdalena, ata 1860, ata 1936, aquí aparece o ferrocarril, e ata o ano 2000, a barbaridade que despois houve. Ben, isto é unha carallada, é dicir, é algo que facemos con flash, metendo un plano tras outro, e queda moi bonito, sobre todo, para ir diante dunha autoridade e intentar conseguir uns cartos para continuar co proxecto. Pero permite facer que vostedes se fagan un pouco idea do que pretendíamos facer, entender o proceso de cambio de cada cidade. A continuación, é o que, repito, porque o máis fácil, levou unos 10 anos, é pintar a sucesión de planos para 7 cidades. O problema despois é intentar entender que lle pasou a cada cidade. É o que imos facer, volvendo ao caso da Coruña. Ben, no paso entre 1700 e 1800 chegan, o Coruña pasa isto, pasa daqui ata aquí. Que é o que pasou? Chegaron os Borbóns. E non é que os Borbóns foran moi especialmente listos, pero con eles chegou unha chea de ministros e de técnicos que nos prestou a monarquía francesa e que estaban habituados a ler a enciclopedia. E a Voltaire, a Rousseau, non lles gustaba a revolución, pero si lles gustaban as cidades modernas. Daquela, ademais, mal que lle pese os colegas de Santiago, Coruña era a capital de Galicia. Coruña foi no desde principio do século XVI ata o ano 1837, cando Galicia estaba dividida en 7 provincias e Coruña era a sede da Capitanía Xeral, da Administración do Estado, do Militar, da Facenda. É dicir, aquí vivían as autoridades e decidiron facer unha cidade chula, como París ou como Berlín. Inda por riba, a monarquía borbónica decidira reformar a armada, porque a gran riqueza da monarquía española era a América. E para manter a América era preciso facer unha armada de guerra. E montaron en Ferrol unha cidade moderna, uns asteleiros, uns arsenais. Pensen vostedes, e é por iso que no ano a mediados do século XVIII os coruñeses deciden coller o vello faro romano derruído e levantar a Torre de Hércules. Un faro que non se fai, afortunadamente, porque daquela eran moito máis inteligentes, dame a impresión, para Coruña. Coruña tiña un porto, era unha cidade de 8.000 habitantes, non precisaba ese porto. Era Ferrol quen precisaba o faro. Porque en Ferrol gardábanse cada vez, pois, entre aproximadamente como 20 barcos de guerra, cada un dos cales costaba 20 veces o que custou facer a fachada do Obradoiro. A fachada do Obradoiro custou 1 millón de reais. Cada barco de guerra daquela custaba 20 millóns de reais. En Ferrol gardábanse 400 millóns de reais
400 fachadas do Obradoiro en barquiños que se iban contra unha rocha, e aí íanse o presuposto dunha cidade. Entón, a idea era, cando os barcos chegan de noite, e vostedes saben o estreitiño que é a entrada de Ferrol, que se metan, como hoxe en día, os petroleiros na ría de Ares, que é unha ría ampla, de grandes calados, e que se queden aí, esperando que pase a tormenta. Daquela, as cidades non pensaban sobre a idea tola de imos competir con Vigo a ver quen sobrevive dos dous. Non, funcionaban en equipo, directamente. E da mesma maneira que a Torre de Hércules se plantexou para Coruña e Ferrol, como aquí vivían as autoridades da rexión, aquí vivían os inxeñeiros que traballaban en Ferrol, e aquí vivían moitos dos técnicos, decidiron refacer a cidade. A imaxe semellanza de Ferrol. Os galegos temos a tendencia a dicir que raros son os ferrolanos, que rara é a cidade de Ferrol. Non é unha cidade moderna como a que puideron facer en Lisboa porque lle la tirou un terremoto. Puido facerse en Ferrol porque ali non había cidade. Era preciso meter a 25.000 habitantes, de repente. Entón, xa de facer a fixeron ben. Pois ben, o problema é que en Coruña nin había cartos para levantar unha nova cidade e, ademais, imaginen como se hubieran posto coruñeses se lle tiraran a cidade. A foron refacendo a poucos. Este era o mapa de Coruña a principios do século XVIII. E as obras emblemáticas cales van a ser? O Castelo de San Antón, as novas murallas, a área fabril da Palloza e a remodelación da cidade alta. En primeiro lugar, o Castelo de San Antón era unha fortificación militar que quedara obsoleta, porque o Castelo de San Antón fíxose para defender a bahía. Pero os barcos medraran tanto, acórdense de Master and Commander. E Master and Commander non é un navío de guerra, é unha fragata, é un barquiño pequeniño de 20 cañóns. Os barcos grandes tiñan 80, 100, 120 directamente. Os barcos eran tan grandes que o Castelo de San Antón non lles chegaba. Entón, que decidiron? Pois o reconvertiron en Lazareto, un lugar onde, en caso de epidemia, os barcos depositaran a xente a ver se morrían ou non. Onde vai hoxe a rúa de Juana de Vega, entre ese baluarte tan extraño que divide a praia de Orzán e o Riazor e os cantóns, montaron isto. Faltoulles meter a auga do mar no foso, pero montaron unha gran muralla baluartada que defendera a pescadería e impedira que os ingleses fixeran o que xa fixeron en época de Drake. Que é verdade que non atacaron a cidade de Bella, pero a pescadería lle prenderon lume completa. Non, unha cidade non pode medrar se constantemente xa poden arruinar prendéndolle lume, que era o que facían todos os países europeos en caso de guerra. Hoxe lle chamaríamos crime contra a humanidade, pero daquela chamábase estrategia militar en West Point. Terceiro, xa que era un porto con dereito ao comerciar e que estábamos desenvolvendo a produción de materias primas nas colonias, unha fábrica de tabacos. A fábrica de tabacos na Palloza, que vai dar lugar a unha grande área industrial. Non é certo que a Coruña sempre fora unha cidade de servizos e o franquismo a convertera nunha cidade industrial. Coruña sempre foi unha cidade de servizos e industrial. A franquismo encheuna de industrias contaminantes, nocivas ou venenosas. De outro tipo de industrias que non queremos, obviamente. En cuarto lugar, convertir a cidade nun lugar onde os ricos queiran vivir. E fixeron a Praza de Azcárraga, en torno a un novo edificio de capitanía, que era a mezcla do que é hoxe en día a sede central dos xulgados, o edificio de Capitanía Xeral Militar, a sede do Concello, bueno, aí estaba todo. E fixeron unha praza moi chuliña para que a burguesía paseara. O problema é que na cidade Bella xa non cabía nada. Coruña tiña que medrar, e tiña que medrar na pescadería. É aí onde, como podemos ver, medra a Coruña no século XVIII. A parte verde oscura é a área industrial da Palloza, e, sobre todo, isto é a rúa de San Andrés. A zona que hai entre San Andrés e o Orzán.
é a zona que sube cara onde está hoxe o Trip María Pita e a Praza da Leña. Esa é a zona que vai medrar. Como? En primeiro lugar, Coruña tiña un problema do demo, non tiña auga. E como non pode ter auga unha cidade que está preto do mar? Porque as cidades requerían auga potable, non auga salgada. E Coruña, como nos presenta esta infografía da Coruña na época romana, é o que chaman os xeógrafos un tómbolo. É dicir, unha illa de rocha moi preto do continente unido por unha barra de area. Si Coruña ia medrar sobre a pescadería, sobre esa barra de area, que pasa cando facemos un pozo nunha praia? Sae auga salgada. Todas as cidades normais, é dicir, as que non estaban metidas en riba do mar, resolvían o problema da auga cavando pozos. Pero en Coruña, si faz un pozo, ainda hoxe en día, nas boas mareas, a auga salgada pasa da pescadería, pasa por debaixo da pescadería entre o Orzán e o Porto. E nos edificios que están en San Andrés, en moitos deles, as bombas están bombeando 24 horas ao día, porque senón, cando se estropean, a auga sube polos desagües hasta o cuarto do baño do segundo piso, directamente. Entón, Coruña precisaba auga potable para medrar. Por iso o Castelo de San Antón ten un aljibe. Esa cousa tan rara para recoller as augas da chuvia. Porque Coruña tiña un problema de auga potable tremendo. Que é o primeiro que fan as autoridades para que poder facer medrar a pescadería? O acueducto que baixaba dende Visma polo paseo das Pontes ata a pescadería. Esa cousa tan rara que queda hoxe en día no paseo das Pontes e que permitiu abastecer as dúas grandes fontes que aínda hoxe en día están na pescadería. Unha na praza de Santa Catalina e outra, nunca me acordo da praza, esa que está ao lado de onde estaba o edificio da base. A fonte de San Andrés, efectivamente. Claro, vostedes dirán, é que a auga non chegaba ás casas, claro, nin aquí nin en París. O importante era que a auga quedara a 50 metros das casas, aproximadamente. Esta inxección de auga potable á pescadería é a que permite que Coruña medre na pescadería de 6 a 13.000 habitantes. En segundo lugar, que é o que pretenderon? O seguinte, unha vez que xa é posible vivir na pescadería, imos conseguir que os ricos e a clase media queiran vivir na pescadería. Porque era un barrio de barracós, ou pouca máis. Vostedes dirán, pero se aí estaba a Rúa Real. Non, ali non estaba a Rúa Real. Ali estaban barracós, simplemente de madeira, que facían servizo ás embarcacións do porto. Como convencemos aos ricos para que vayan vivir a pescadería? Igual que hoxe en día. Hoxe en día les metemos unha ponte de Calatrava e un paseo chulo, un xardín público. Pois daquela decidiron aproveitar o malecón para facer un paseo público e, en vez da ponte de Calatrava, levantaron edificios chulos. O malecón do Porto, onde por fin os ricos podían pasear sen manchar os escarpíns de barro, nun paseo arbolado. É o equivalente á Alameda de Ferrol, ou é o equivalente, antes de que houbera os cantóns, ao Paseo do Prado en Madrid. En segundo lugar, esa cousa que aínda hoxe en día o explica, pero sin embargo o explica bastante ben o compañeiro, o arquitecto Alfredo Vigo Trasancos. As casas de paredes e o goberno civil, que hoxe en día son dous cachiños descontextualizado porque se lles acabou os cartos antes de tempo, como a nosca cidade da cultura. Pero que estaban concebidos como a fachada marítima, porque daquela auga chegaba ata aquí, e a xente chegaba a Coruña daquela por mar, non por terra. A idea era que a xente diga, ostras, que bonito. Copiaron, porque aquelo foi unha copia, o edificio da Bolsa de Burdeos, que aínda hoxe en día recibe aos que chegan a Burdeos por mar. Facer dun lado un malecón para pasear e do outro lado edificios chulos. Outra cosa que se lle acabaron os cartos, para que os ricos se convenceran de que estaba ben ir a vivir ali. Miren, unha das cousas que a mí me chama moito a atención é que os
saben vostedes, os humanos temos a manía de vivir sempre en edificios, en cidades, perdón, que montou xente hai 2000 anos. Non somos como os norteamericanos, que cando se aburren levantan unha casa no medio, unha cidade no medio do deserto, e se sae mal, atiran e volven a facer outra. Así aprendemos nos a facer Dolce Vita ou Espazo Coruña. O que pasa é que, como afortunadamente non temos tanto terreno como os norteamericanos, malgastamos centros comerciais. Ali fan cidades de 100.000 habitantes, non hai ningún problema. Si a cidade fracasa, xa pagarán os impostos dos pobres. Pero os humanos facemos unha cidade e despois seguimos vivindo nela. Entón, acabamos por ser reféns das decisións que tomaron os antigos. Os romanos fixeron unha cidade na Coruña porque aquí, onde está hoxe en día os cantóns e o Porto, había unha zona abrigada. O resultado é que dende aquela o sol quenta a mesma parte da Coruña e o vento arrefría a mesma parte da Coruña. O sol sae polo oeste, como nos enseñaron na escola, e se agocha polo oeste. E o vento pega, entra pola Torre de Hércules e Riazor. O resultado é que a cidade seguiu medrando cas mesmas condicións. Aínda hoxe en día, cando os rapaces acaban as súas lerias pola noite na fin de semana en Monte Alto e volven ata a zona da discoteca da praia, en inverno veñen polo subterráneo porque pega un frío do demo. En cambio, que quentiño é como pega o sol na zona de Riazor. Ben, ata que se inventou a calefacción central, a gasóleo ou a electricidade, a única maneira que había de manter unha casa quentiña e, polo tanto, confortable, era que recibira o sol e que, pola outra banda, estivera protexida do vento frío. Por iso, as clases medias e altas van, dende mediados do século XVIII, a vivir nesta franxa. Na franxa dos cantóns, unha vez que as autoridades conseguiron convertila nun sitio chuliño directamente. Porque é aquí onde recibes o sol. E as clases altas e medias fuxiron do Orzán e do Riazor pola mesma razón, porque aí pegaba un frío do demo. Polo menos ata que chegou a calefacción centralizada e foi posible poñer en valor ter unha vista bonita á praia. Por iso, as galerías medran a finais do século XIX nesta zona, porque as galerías non se fan para os pobres, fanse para enxeñeiros, para coroneles, para xuíces, para a alta burguesía. É en torno aquí que vai medrar o centro financeiro e vai medrar os cantóns, que non son uns xardíns para a clase traballadora. Os cantóns, se nos fixamos nas fotografías a finais do século XIX, son para os fillos dos ricos. E obviamente había as trabas para que a maior parte da poboación non os utilizara. Por iso, ao final dos cantóns, cando se decide facer o ensanche, se fai máis alá da rúa Juana de Vega. Nesta zona ben quentiña, ben asoleada, entre a praza de Lugo e a praza de Vigo, onde van vivir a clase media e os ricos, ben financiados, ben subvencionados polos cartos do Concello, no ensanche. Mentres tanto, dun lado, entre a barriada de Santa Lucía, Monelos e a periferia de Bioño, vai vir medrar as barriadas obreiras en torno ás fábricas da Palloza. Esas barriadas que viven no que se chamaba ranchiños, é dicir, en chabolas miserables, na zona de Monelos. Esa clase traballadora que, como no resto de España e de Europa, vivía en patios de veciños, en corralas, como aquela que xa veremos máis adiante, que aínda quedaba onde despois se levantou o pote en 1963. Nas ladeiras que suben cara a Falperra e Santa Lucía, medra un barrio que acada, aínda conserva, para os que somos máis vellos, un nome precioso, o Gurugú. Por que? O monte Gurugú é o monte que vixía a cidade de Melilla. E cada vez que durante as guerras coloniais de África, cada vez que
as cabilas rifeñas se rebelaban contra o exército colonial español, a posición do Monte Gurugú era a que condicionaba se podía vivir seguro ou non en Melilla, porque dende ali a cidade de Melilla estaba a tiro. En 1 de xaneiro de 1922, o noso amigo José Manuel Alfeirán tivo o xesto agarimoso de pasarme esta portada do Ideal Gallego de 1922. O 1 de xaneiro hai dun lado aquí unha reportaxe los preparativos para a Guerra de África, daquela era o acontecemento da actualidade, pero aquí abaixo pon despidiendo el año. Media Coruña se lanzó anoche a las calles para despedir de la manera más democrática el año de 1921 y recibir con vítores y franca alegría popular el nuevo de 1922. La plaza de María Pita, la calle Real y los cantones estaban invadidos de público de todas las clases sociales. Este año se dio una nota típica y de actualidad. Los simpáticos amigos del Gurugú mataron a palos al año 1921, no representado como un viejecito, senón como o moro Abdelkrim, e despois pasearon por las calles a un legionario victorioso que simbolizaba el año 1922. El símbolo es simpático y así fue acogido con amabilidad por el público. Os coruñeses pasearon un monicreque representando ao líder das cabilas rifeñas, o queimaron e despois pasearon a un outro monicreque victoriosamente que representaba a Lexión, un corpo que acababa de ser inventado en África e que enfrentou as guerrillas rifeñas cunha belicosidade lindante baseada no concepto de crimes contra a humanidade, obviamente. Claro, o problema é que se ves aos habitantes das barriadas populares na túa cidade desta maneira, e hai barrios de Gurugú en Santander, en Manresa, en Badajoz, en unha chea de cidades españolas, se os ves así, por que te vas a preocupar de darlles vivenda social, de darlles alcantarillado, auga potable, como dicía ese blog horripilante da Policía Municipal en madrileña, hai 6 meses, na que eles dicían: no barrio de Lavapiés hai que entrar a bayoneta. Pois sí, señores, no barrio do Gurugú hai que entrar a bayoneta. Ese era o gran... Si xa dixemos que na España de restauración era difícil afrontar os problemas sociais porque non había vontade política, cando tes unha cidade segregada entre ricos e pobres, hai dúas maneiras de resolver o problema para evitar os problemas sociais: ou melloras a vida dos pobres ou entras a bayoneta directamente. Esta foi, xa quedanme 8-10 minutos, esta foi a primeira serie de planos que fixemos para 7 cidades galegas, pero decidimos que necesitábamos facer zoom e facer unha nova serie de planos. Nesa nova serie de planos, facendo zoom, íbamos a recoller os equipamentos, o mapa de equipamentos construídos con cartos privados ou públicos, para ver ata que punto esas cidades estaban ben servidas. Centros religiosos, centros de poder, centros de reclusión, centros productivos, centros sanitarios e centros educativos. E fixemos o mesmo truco, collemos o mapa do ano 2000 e ubicamos todos os equipamentos que hai hoxe en día no ano 2000, cunha serie de iconos ben recoñecibles, de tal maneira que dun vistazo entendamos como funciona a cidade. E ademais pintamos o edificio actual coa mesma gama de colores que utilizamos para facer as 5 series de planos. Edificios do século XVIII, da primeira mitad do século XIX, anteriores a 1700, do século XVIII, 1800-1860, 1860-1936 e 1936-2000. Por que facemos isto? Porque os humanos temos a maldita manía de seguir utilizando edificios bellos. Ás veces, identificando hoxe en día edificios que cambiaron de uso, pero temos xeorreferenciados, podemos xeorreferenciar edificios que originariamente non sabíamos onde caían. E así como
fixemos o mapa da Coruña de todas as cidades galegas no ano 2000, no ano 1936, no ano 1860, no ano 1800 e no ano 1700. E a partir de aí, volvemos a facer ir de atrás para adiante. Que pasou? Vemos como cambia ese mapa da Coruña en 1700, onde todo estaba na cidade alta, como empeza a medrar os equipamentos na pescadería, e sobre todo como medra na primeira mitade do século XIX, cando Coruña énchese dun cemiterio moderno, de cuartéis, o de Monte Alto e o da Caballería, de fábricas de vidrio e outras sustancias nocivas, dun proxecto de prisión para mulleres e do matadoiro. E onde os poñen? Onde a clase media non quería vivir. Lonxe dos cantóns, lonxe das casas de paredes, na zona do barrio do Orzán, onde ninguén con cartos quería vivir porque era onde pegaba o frío e a chuvia. Que pasa entre 1860 e 1936? Que a cidade medra, e de repente os españois descubren o turismo de praia, copiando os franceses e os británicos. E de repente resulta que a praia convírtese nun recurso turístico e económico fundamental para a cidade. O problema é que a ninguén se lle ocurría bañarse na praia do Orzán, porque aquí era onde desaguaban as fábricas nocivas e o matadoiro, directamente. Polo tanto, onde van medrar as casas de baños é na praia de Riazor, ben lonxe do cheiro e do alcantarillado. Deste lado do Orzán, as mulleres de clase traballadora bañábanse vestidas, e os nenos espidos. En Riazor, onde se desenvolven as casas de baños de cotización para a clase media a alta burguesía. Ata a hora de bañarse, os coruñeses estaban segregados socialmente. Lóxicamente, entón, cando a cidade empeza a medrar, os coruñeses e coruñesas de pro empezan a pasearse de maneira elegante ao pé da praia de Riazor. Conforme a cidade medra e aparece o tranvía, aparecen dúas liñas de tranvía, unha que leva ata o futuro cidade de Sardín e outra que leva hacia a zona proletaria de Santa Lucía e despois ao Burgo. É así como nunha banda de 200 metros de ancho se reproduce a mesma leria que hai en todas as cidades do mundo capitalista moderno. Unha cidade segregada socialmente, pero en 200 metros de ancho. A cidade que mira ao porto é a cidade da clase media e alta. Pero atención, conforme nos alonxamos do ensanche e entramos na cidade do Gurugú, dos ricos pasamos aos pobres. A cidade do Orzán é a cidade dos pobres. Aquí onde solamente vivía o que non lle quedaba outra. Pero conforme nos achegamos a Riazor, aparece a cidade dos ricos. E así como se van a producir os dous grandes experimentos onde, acórdanse a cidades inglesas que desenvolveron cidades satélites con hotelitos? Pois tamén o facemos en Coruña. A cidade, cando se monta a legislación de casas baratas en España, que é o que fai o Concello? Subvencionar unha urbanización de casas baratas a 40.000 pesetas do ano 1921 para os médicos, os xuíces, os militares e a alta burguesía. E o fan cargándose o que ia ser o principal parque público da cidade. Cando se trata de facer casas baratas para os pobres, fan 24 casiñas onde o campo de Marte, que evidentemente non resolven o problema da vivenda dos pobres, pero queda moi bonito para encher algunha portada de xornal e dicir que a burguesía tamén se preocupa desas cousas. Que contenta está a xente cando recibe a súa vivenda social. Este é un dos 24 afortunados. E por toda a cidade, o que sucede é que cando hai crise económica, a xente é expulsada das súas casas, hai desafiuzamentos masivos de zona. O que pasa é que daquela, en vez de desafiuzalos de un en un, desafiuzaban a medio barrio inteiro. Este é un deles.
Así temos a Coruña dos ricos que van cara aos pobres, dos pobres que van cara aos ricos. É curioso, porque que sucede nos lugares onde de repente abruptamente se atopan os ricos e os pobres? No Papagayo e en Santa Lucía. No Papagayo vaise montar o principal barrio de prostitución da Coruña hasta ben entrada a segunda mitad do século XX. O lugar onde as posibilidades laborales dos pobres entroncan cas necesidades fisiolóxicas dos ricos. E polo outro lado, no barrio de Santa Lucía, atópase a Igrexa dos Capuchiños, a única igrexa que foi quemada durante a Segunda República, en concreto na Revolución de 1934. O lugar de máxima tensión entre o ensanche burgués e o barrio dos moros do Burbú. A min ocorreuseme representalo así. Entre o polo positivo e o polo negativo hai corrente e saltan chispas. Eu vexo así a Coruña en vísperas da Segunda República. Bueno, é unha maneira, máis ou menos. E se lles parece, agora podemos discutir, debatir, dar as súas opinións, e no último momento da charla podemos volver e contarlles moi brevemente como vexo eu os primeiros 20 anos do franquismo. Teñen vostedes a palabra. Grazas, José María, por esta ilustrativa exposición sobre a evolución da cidade, as súas conexións con outras cidades europeas e agora, pois tamén, despois destas palabras en que converxen a arquitectura, economía, sociología, clases sociais, pois é o vosso turno para comentardes ou falardes ou preguntardes aquí algo nestes minutos que temos para o coloquio. Sí, hola, boas tardes. Hai unha pregunta que me estamos saltando ahora, que era a muralla que vai por máis ou menos por a zona de Santa Catalina. O sea, eu entendo que o problema de Coruña sería un ataque por mar, esa muralla, o sea, esa era para defenderse por terra, pero de que? O sea, non lle vexo moito sentido, non? A estrategia ata finais do século XVIII é a seguinte: se non podes atacar unha cidade por mar, desembarca e intenta tomala por terra. A cidade era moi difícil de atacar por mar, entre outras cousas, porque ata o século XVIII estaba o sistema de baterías que a defendía entre o castelo de San Antón, o castelo de Santa Cruz e o castelo que había onde está hoxe en día a praia de Oza. Por aquí é imposible atacar directamente, porque as correntes son do Demo e ademais os barcos non podían chegar ata a praia. As chalupas tiñan que ir, e por iso aínda hoxe en día hai ese baluarte tan extraño que separa o Orzán de Riazor, que supón adentrarse no mar nun lugar onde por aquí hai rochas. Cando as chalupas viñan por mar, as recibían a cañonazos e as afundían todas. Entón, a seguinte posibilidade é desembarcar en Oza ou máis lonxe e despois dirixir 5.000 persoas ou 10.000 sobre a cidade. É o que intentaron en Brión no ano 1800. Xa que non se podía tomar a cidade por mar, desembarcar lonxe directamente. Por iso, o sistema de fortificacións abaluartadas levántase xusto despois de que na Guerra dos 7 anos os ingleses demostren de que non sirven para nada as fortificacións de La Habana, si o que faz é desembarcar noutro lugar e tomar a cidade por terra. Por lo menos eu o vexo sempre así. O problema da estrategia militar sempre é complicado porque os militares saben moitísimo de estrategia, pero saben pouco de historia, habitualmente. A comunicación. Bueno, pois un tema... Ás veces. Un tema para debate, o sea, que falabas de as cidades grandes, o sea, que hasta certo punto hubo uns anos que non... que decían que non valía a pena facer unha cidade grande por os problemas que presentaba, pero eu recordo, por exemplo, que Roma hubo máis de 1 millón de habitantes, ¿no? O sea, que hubo cidades antes de Londres e París que foron moi grandes e solucionaron bastantes problemas, o sea, pero o que me pregunto é,
unha cidade grande, o sea, o que planteaba así, por exemplo, de como crecer un Vigo e Coruña, de unha cidade de afán, sobre todo dos habitantes, pero, o sea, a economía por un lado, os habitantes, o interés dos habitantes por facela, e depois a gestión dos alcaldes, dos mandatarios e tal. Pero por que unhas cidades medran e outras se unen? Esa era un pouco a pregunta de fondo. Ben. Efectivamente, Roma acadou 1.200.000 habitantes. Pekín acadou no século XVII 900.000 aproximadamente. Bagdad, por exemplo, é outro exemplo de grandes cidades. A ver, en primeiro lugar, o problema é que todos os tractadistas consideraban que unha cidade grande era unha locura. Pero antes de que houbera internet e boas comunicacións, a única maneira de organizar un imperio grande era xuntalo todo nunha gran capital. Por lo tanto, China tiña o seu Beijing, o imperio persa o seu Bagdad, o imperio romano a súa Roma, porque non lle quedaba outra. Roma, ademais, tiña dúas cousas que lle faltaban ás cidades europeas. Unha tecnoloxía. O primeiro que fan os romanos no século V é diferenciar o Tíber da traída de auga. Collen as alcantarillas e as tiran contra o Tíber e a convirten nunha gran cloaca e traen a auga potable por acueducto de 30 km máis lonxe. Esa tecnoloxía se perdeu ca caída da crise do Imperio Romano. Os romanos tiñan outra cousa, un sistema esclavista onde en Italia o 30% da poboación aproximadamente eran escravos. E ainda así, de cando en vez chegaba unha epidemia que lles acababa con boa parte da poboación. A segunda cousa, iso é o que me plantexa. Hai cidades que medran e outras que non. Hai cidades que afrontan os seus retos dunha maneira moito máis productiva que outras. Que é o importante? A actividade productiva, quero dicir, as decisións das súas clases dirixentes, perdón, as decisións do Estado, está claro que Vigo ten funcionado, e Ferrol tamén no século XVIII ou século XIX, sin grandes, seguro. Ferrol dependeu dos pagos do Estado durante 250 anos. Ou no momento en que os pagos do Estado desaparecen, a finais do século XVIII, en 1865, en 1930, en 1980 e pico, a cidade vai abaixo. É dicir, en determinadas condicións, nen a poboación máis emprendedora é capaz de resolver as cousas. En segundo lugar, o que temos ese é o verdadeiro obxectivo do noso proxecto. Facer unha cartografía para analizar as transformacións das 7 cidades galegas. A estas alturas creo que entendemos ben Coruña, Ferrol e empezamos a entender Santiago. As outras 4 cidades seguen a ser un misterio parcial. Cando estean sobre... Eu creo que en 2 anos aproximadamente isto estará publicado como libro na web, en un atlas desos bonitos con multimedia. Hai 4 anos ofreceron, pedíronme que fora vicedecano na facultade, todos vostedes que teñan levado o traballo administrativo saben que é unha condena para a alma, pero que hai que facelo, porque alguén lle ten que tocar de cando en vez. Iso frenou un pouquiño o noso traballo. Un último detalle. Sí. Como datastes as casas, como podedes decir esta casa de 1700 ou de 1000... Hai moitas casas que non están, non hai unha... non poñen ali un cartel estado a anotar, non? Ben, pense vostede nunha cousa. A ver, a min influeume moito o seguinte. Eu estudiei Xeografía e Historia entre os 79 e 84, pero a miña especialidade foi en Prehistoria e Arqueoloxía. Eu estou afeito a intentar entender cidades das que quedan 4 pedras e un pouco de polvo, directamente. Entón, nós traballamos con metodoloxía de arqueólogos. É increíble o que se pode facer con metodoloxía de arqueólogos e con o que chaman novas tecnoloxías. En
En Vitoria, Miguel Ángel Azcárate ten feito o que se chama un sistema de información xeográfica en 3 dimensións. É dicir, identifica cada pedra e lle pon un ano. De tal maneira que di, ui, este cachiño é do século XVIII, pero aquí cambiaron esta columna porque é de 1315. Aquel outro cacho, nós non aspiramos a tanto. Nós o que intentamos é datar o tecido urbano. É dicir, que mazás, que parte da mazá foi edificada a partir de 1730, como ademais funcionamos con intervalos moi grandes, de 50 ou 60 anos, é máis fácil facelo. E despois estamos traballando sobre ensaio e erro continuamente. Todos os planos son provisionais e todos os planos teñen me temo que un montón de erros, pero é así como construimos todos o coñecemento histórico. Muchas gracias. Dúas cousas. Primeiro, e penso que máis ou menos o que la deixaste cando falaste dos castelos que estaban en liña para das cadeas, é verdade, claro. Ok. Venían esas cadeas para dun castelo a outro. En Ferrol? En Ferrol é aquí. O das cadeas a ver, o problema é o seguinte: aproveitar unha entrada estreita de mar e tender máis que unhas cadeas enormes que se houberan afundido, son unha mistura de cadeas lixeiras e cordas con troncos polo medio, porque é importante que os barcos teñan medo de tropezar. É unha tecnoloxía que se ten utilizado en todo o planeta durante a Idade Moderna. O problema cos inventos de aplicación xeral é que nunca estás moi seguro de se utilizaron explícitamente nun lugar ou desenvolvese unha mitoloxía onde se considera nós tamén o tivemos. Sinceramente, para a Coruña non o recordo. Non teño constancia de que se houbera... Cando atacan os holandeses en 1640 e pico, intenta tenderse unha barreira desas, pero eu o vexo máis como unha serie de troncos unidos con cordas. O castelo de San Felipe. Digo en Coruña. O maquinillo, onde coa de tanta xente, non sei, deberíase a cadea, porque ao San Felipe, perdón, ao Palma, aí houve nada. Sí, pero... Ali podría ser posible. Aí o houbo, pero estamos a falar de finais do século XVIII. Por lo que te dixeche do valor da frota, non? Efectivamente. Vale. Aquí din que a distancia era máis longa, por lo tanto había algo no medio, normalmente unha embarcación, medio de guase, que sostía de un sitio a outro. E tendo en conta que naqueles tempos non había máquina para navegar. Eu son un especialista na idade contemporánea que intenta, como me apaixona a historia urbana na longa duración, intento falar incluso da época da prehistoria. Pero a idade moderna non é o que máis forte teño. Entón un detalle como iso sería incapaz de opinar. O de aquí, xa non o podemos ver porque un deles, o de Santa Cruz, pois as pedras, estarán as pedras, non? Pareceme moi difícil tender a cadea dende aquí a Santa Cruz. Non, eu penso que sí, claro, non é doado. Por lo pronto pode ser disuasivo, por exemplo. Podería, naquele tempo. Dame a impresión que naquela confiaban máis en poñer murallas para frenar un desembarco. Falando de murallas ten sentido a que está ao final da pescadería, porque ao final, cando chegaron a cidade da Coruña propiamente dita, non chegaron por mar, chegaron entrando por o Burgo, non? O sea, que ten su sentido. Como se entraba sempre. Non, é perfecto. A estrategia é perfecta esa. Si blindas o acceso por o mar, pois das a volta e entras por terra, non? Ten máis custo, ten máis, probablemente máis tempo e, bueno, pero, sabes, por evitar eso, os portos son baixas, non son moi ben argumentado. Xa, sí, son baixas. Bueno, para o Estado en xeral tamén. Ahora chamanle estatismo. Como citaban outro día unha frase de Voltaire,
política é a historia de xente sen escrúpulos que goberna a xente sen memoria. Por eso o noso traballo é tan máis ou importante. menos. Ven sendo o de banalizar. Por eso se moito tempo de eso. Perfecto, moi ben. Moitas gracias. Para mí, cumplido. Sí, por favor. Bueno, quería facer unha consideración porque a veces cando se fala sobre todo de historia de Galicia é sempre desde unha perspectiva como moi globalizadora, ¿no? Que diríamos agora, pero vista desde un punto de vista moi estatal de estudio da historia. Penso que nós temos a nosa propia evolución histórica, no sentido de que, por exemplo, a veces non consideramos, por exemplo, revolucións industriales, todas as que nos viñeron de fora, ¿no? De Europa ou de outras partes do Estado. E, sin embargo, non consideramos industria propia a que se existía. Por exemplo, un dato. Para a Armada Invencible, aquí en Galicia, por exemplo, na zona de Ferrol, que en ese momento era unha cidade moi poblada demográficamente, con un cultivo toda a costa de viño blanco que se exportaba, era máis reconocido que o viño do Rin, se exportaba a Alemania, os lenzos, o liño en concreto, o liño de Neda, reconocido en toda Europa pola súa blancura, que se exportaba hasta as cortes de Rusia. Ben, como os mariñeiros galegos eran moi valorados para ir ás flotas, non quixeron ir, mandaron destrepar as vides e quitarlles o seu traballo para non ter máis remedio que enrodarlo. Entón, eso deu lugar a que se perdera toda unha industria vinícola que había, que estaba empezando xa a ser florecente e que, bueno, é dicir, que hai cousas que se truncaron por grandes feitos históricos que non están analizadas, non? Sempre se nos di que Galicia era un país atrasado, entonces que todo veu de Europa, tuveron que vir aquí os cataláns. Non, vamos a ver, nós aquí tiñamos unha serie de formas de pescar tradicionales, todo eso, e que se exportaba. O secado de peixe, e que había comercio marítimo con outras partes de Europa, mismo co norte de Europa, non? O sea, a ver, en Irlanda todos conocen os galegos, as flotas galegas, pero desde o século, non sei, 14 ou 15, non? Non sei, hai cousas que nunca aparecen na historia. Parece que son grandes feitos a nivel europeo, que son sempre os mismos, e, bueno, é que hai datos que aquí non aparecen, non sei por qué, non sei por qué. A ver, pareceme moi interesante a súa reflexión, porque fala... Calquera de vostedes está habituado a utilizar unha cámara fotográfica. Facemos un gran angular e collemos todo o val que está diante de nós. Facemos un pouquiño de zoom e recollemos únicamente unha aldea. Facemos máis zoom e recollemos o tío Perico que está a achar na horta. Cal é a escala axeitada para entender o cambio social? As tres. Macro, medio e micro. Da mesma maneira, se queremos entender que é o que pasa nas cidades, temos que facer escala macro, medio e micro. Eu recoñezo que a min encántame relacionar o que pasa en calquera rúa, en calquera cidade, co que pasa no conxunto do planeta. Mais é unha aposta persoal. Teño compañeiros que traballan
que fan auténticas maravillas. Hai toda unha historiografía galega que se ten centrado en intentar entender a especificidade do que pasa aquí. A mí o que me encanta é, como aposta personal, intentar entender o que pasa en cada cidade como parte dun conxunto planetario, porque é verdade, ao final é a mesma grande tendencia que hai en historia. Aqueles que teñan estudado arqueoloxía acordaránse de que houve unha época, ata nos anos 50, en que ex Oriente Lux, todas as novidades viñan do Oriente, dende o megalitismo a revolución neolítica, o cultivo da terra, a idade dos metais. Despois, cando eu estudaba a finais dos anos 70, puxose de moda non o difusionismo, senón o multicreacionismo. Resulta que en cada aldea de Europa se tiña inventado a agricultura independentemente, a idade dos metais, as mámoas en Braga eran moi diferentes as mámoas preto do Porto. 20 anos despois, volvemos outra vez ao difusionismo, a ex-Oriente Lux. Son as dúas tensións, o xogo de escalas, no que se move a nosa profesión. Cale a escala citada? Eu penso que todas, ao mesmo tempo. Precisamos xente que intente entender a especificidade do noso país. Eu tamén penso que precisamos algún que intente correlacionar o conxunto co que pasa en cada rúa ou en cada casa ou en cada mente. Hoxe en día temos moi claro que todo está globalizado, que todo está internetizado, e, sin embargo, os grandes movimentos sempre surden en algún sitio. É dicir, existe tamén a posibilidade da creatividade local. No século V a.C., cada área da Península Ibérica tiña a súa especificidade, pero a maior parte das cousas que había en calquera área da Península Ibérica tiñanse inventado noutro sitio. Eu dou por sentado que, tendo en conta que Europa é enorme, a maior parte das cousas que tivemos aquí foron reelaboracións e inventos de outro sitio. O específico é como as recombinamos nunha maneira de ser país, nunha maneira de facer o país. Que cousas se inventaron aquí, que cousas se inventaron en outra parte? Eso é o no que estamos todos intentando averigualo. Non sei se conseguín ser capaz de contestar ao seu comentario, pero bueno, máis ou menos eu o que teño é, témome que tantas dúbidas como vostede ou máis ainda. Pasa en lingüística, non? Cando se di que a lingua ven dunha única tipo de familia lingüística, o que ven da polixénese. A lógica mesma entre homoxénese e a polixénese, que se viron de alá, que se houve grupos de sapiens que se desenvolveron, cousa parecida, non? No ámbito da lingüística. Quero facer unha pregunta vinculando así máis ao meu terreo para a historia local, a historia da Coruña ou das cidades. Se non pensas que esas construcións ou esas urbanizacións que fixeron en polígonos que acabaron con cultivos e con nomes de lugar, nomes de sitios, se estes topónimos non podían, en certa medida, achar un pouco de historia a esas transformacións que contén a cidade, non? Se hai, por exemplo, non sei, por exemplo, agora aquí perto, non? Na rúa, na Praza Pontevedra, pois, o lagar, é porque posiblemente ali houve un lagar, quizás de viño ou deses produtos. Entón, como, desde o vosso marco de investigación, como abordades o estudo da toponimia ou... A ver, unha primeira consideración. A adopción, a propia idea de poñer nome ás rúas é unha decisión política. E non estamos a falar precisamente do tema da memoria histórica. Cando se monta Balaire, poñerlle a todas as rúas nome de capitais europeas, en vez de, como ten comentado Manuel Monge, de poñerle Corredoira do Muiño, obviamente é unha necesidade, é unha cuestión política, a necesidade de sentirse europeo, é o máis afastado destas cousas da xente que fala galego, desas cousas, o noso ese maravilloso alcalde que tivemos durante tantos anos. Pero, si me permiten,
creo que a súa pregunta, a mellor maneira de contestar é metendo ese último tramo de 10 minutos sobre a cidade da Coruña durante o franquismo. Me permiten? Gracias. Imos aquí. E despois creo que podemos contestar. Vamos a ver... Aquí estábamos. Ben, esta era a cidade segregada. E despois, porque na República as tensións xeneradas por esa segregación social, non só polo feito de que houbera traballadores e empresarios, senón pola maneira tan diferente en que se utilizaban os cartos públicos para resolver as necesidades da xente, subvencionando el ensanche e olvidándose completamente do gurugú, se traducían en movilizacións políticas. Movilizacións políticas que ocupaban os mesmos espazos. Os traballadores se manifestaban pedindo obras públicas na María Pita. E os militares tamén. No ano 36 se produce unha cadea de acontecementos políticos en toda Europa porque o que se está discutindo é quen vai pagar os custos da crise. Van ter que aportar os pobres e os traballadores o pouco que ganaran nos últimos 20 anos dende a Primeira Guerra Mundial ou imos ter que distribuílo. É o mesmo no que estamos hoxe en día. En Francia o tiveron clarísimo, montaron o Frente Popular. E despois do triunfo da Fronte Popular no ano 36, os traballadores ocupan as fábricas e din, queremos o programa da Fronte Popular hoxe, non mañá. 15 días de vacacións pagadas. 8 horas, xornada de 8 horas. O conseguiron en 1936. En España rematamos así. Interviron os militares chamados pola alta burguesía e coa colaboración da Igrexa e comezou a noite de pedra do franquismo. Cal é o problema? Que España, a España franquista, ia desincronizada co conxunto de Europa, porque como Hitler decidiu meterse cos británicos e cos alemáns, é dicir, e non cos rusos, a Hitler o alimentaron, o deixaron ocupar Checoslovaquia, o deixaron ocupar Austria, o deixaron ocupar todo, porque tiña que merendarse a Unión Soviética, pero o moi burro decidiu aliarse temporariamente ca Unión Soviética e abalanzarse sobre Polonia. Nese momento, o resultado foi a Segunda Guerra Mundial, o millón de mortos en Stalingrado, de cada bando, e o feito de que os bolcheviques ocuparon Berlín. E hoxe en día podemos ter unha imaxe cruda ou negativa da Europa baixo e a ocupación soviética. Pero na Europa do ano 1945 a maior parte da xente tiña moi claro que sen a Rusia de Stalin probablemente os alemáns de Hitler houberan ganado. E ademais Europa estaba dividida en dous bloques militares, a OTAN e o Pacto de Varsovia, e os dous tiñan armas nucleares. Xa non existía a posibilidade, a ilusión de cargarse a Unión Soviética cunha guerra. Nunha guerra total houberan morto as dúas Europas. E por iso o conta de unha maneira maravillosa Ken Loach no seu documental sobre el espírito del 45, que se inventou o estado de benestar en Inglaterra no ano 45 con apoio parcial británico, é dicir, seguridade social, pleno emprego, educación, vivendas sociais e sanidade para toda Europa, para toda a poboación. E ese estado de benestar se vai aplicar nos países ganadores e nos países perdedores, en Alemania, en Italia, en Portugal, en España, e moi pronto en Grecia, non? En Portugal e en España tiñamos un sistema fascista que tiña sobrevivido en España sobre unha guerra civil espantosa e no que as clases traballadoras xa non se pensaban como un gurú local, eran un monstruo que se ia comer a familia, a propiedade e a igrexa. E contra un monstruo, con un monstruo non se negocia, non se lle construen vivendas sociais. Por iso, en España, a traída de augas subiu pola avenida de Finisterre na década de 1950 e chegou ao barrio de Visma, de San Pedro de Visma, ou ao barrio de Albiña en 1982, ca xente do barrio traballando e o Concello poñendo a tubería
e un pouco de cartos. Non había traída de auga potable na Coruña do franquismo, polo menos non para os barrios populares, ou tardou moito en habelo. Bueno, auga sí que había. Se acordan do rego de Monelos? Que non había cartos para encauzalo cando era unha obra mínima. Pero obviamente nunha cidade segregada non hai cartos para os barrios populares, aínda que haxa cartos para poñer farolas nos barrios dos ricos. E onde estivo o edificio do Pote, ao principio de Juan Flores, quedaba algunha das corralas inmundas, con letrinas e pozos negros, a principios da década de 1960. Por fin, e de feito, mentres toda Europa construía vivendas sociais, aquí tivemos, xa o di, casas baratas. A serie de urbanizacións entre La Falperra, o barrio dos Mariñeiros e a zona ao pé dos Rosales, onde se van construir a barriada Juan Canalejo, as casas dos Mariñeiros, Lavañou. Miren que curioso, seguimos outra vez ca mesma historia. Ali ao lado das vivendas sociais do barrio de Orzán lle poñen o nome de Katanga. E nas vivendas sociais de Lavañou lle poñen o nome de Corea. Os dous lugares emblemáticos da Guerra Fría en que a OTAN se enfrontaba a guerrillas comunistas amparadas polos malos da Unión Soviética e de China. A Guerra de Corea, así eran os coreanos. E nós tiñamos coreanos na cidade. Eu recordo, a finais dos anos 60, eran aquela barriada que producía navalleiros. E temos, precisamente no Congo, no antigo Congo belga, a rebelión precisamente de Katanga, que acabou co goberno democrático de Patricio Lumumba. Estos eran os katangueños. Seguíamos nas mesmas. Seguíamos considerando que os barrios populares non eran espazos que exixían equipamentos e investimentos. Eran lugares ameazantes económica, social, políticamente, moralmente. Ata que finalmente Estados Unidos descubriu que conservar unha dictadura fascista podía ser unha boa idea nunha época en que aquilo da Alemania nazi xa empezaba a ser memoria, e o que era importante era facer fronte ao enemigo común. Evidentemente a España franquista era antiestética e non podía entrar na Comunidade Económica Europea. Agora, uns acordos preferenciais comerciais e inmigratorios os tivemos como os mellores. E nese momento empezaron a chegar os cartos de migración, os cartos do Banco Mundial, os plans de desenvolvemento, o polígono de Vence, o polígono de Sabón. No barrio de Vence montouse a refinería, a terceira refinería de España. Conseguimos tomarlle a dianteira a Bilbao, a pesar de que aquí non se gastaba un peso en gasolina. E de repente surdiu o problema con tanto emigrante que hai na cidade, onde os metemos? Trazouse a avenida de Alfonso Molina e planificouse a Coruña do futuro. E daquela, que é o que se decidiu copiar? O modelo que se tiña aplicado en toda Europa durante 25 anos. Unha política de vivendas sociais como que deu lugar aos grandes conxuntos urbanizados en Francia, en Alemania, en Italia, en Gran Bretaña. Non lle fagan caso a todas, quero dicir, aqueles que non se teñan interesado polo tema, esa idea de que os grandes ensembles, os grandes conxuntos de bloques son unha ruína, están condeados á ruína. Só están condeados á ruína se deixas de gastar cartos neles e incentivas dende o Estado a ocupación por ocupas proletarizados ou directamente por delincuentes. No momento en que a vostedes se meten nun bloque de vivendas sociais un par de familias de delincuentes ou de traficantes de droga, o primeiro que pretendes é marchar. Pero as familias de traficantes de drogas non entran porque sí, sino porque lles deixen directamente. Os grandes promocións inmobiliarias estilo Elviña fracasaron a medio prazo en Europa porque dende o Estado chegou Thatcher e compañía e decidiron que había que acabar con elas. Os experimentos de certo colectivismo estaban mal.
Pero, repito, esas experiencias garantiron vivenda social para o conxunto da poboación en toda Europa. Chegou un momento en que ata en España, en Galicia, en Coruña, empezaron a plantearse que isto podía ter sentido. Entón, cando xurde o barrio das Flores, e se non lles importa, imos ter o noso momento creo que aquí a ver si salta e non se fastidia. Perdón un momento. A ver si entra así. Aquí está. Todo parece estallar entonces. En La Coruña, rodeada de vieja, repleta de palacios y casonas, con tortuosas calles y tranquilas plazuelas. Pero un día la ciudad rompe su cerco de granito, agrandándose en este barrio marinero de la pescadería. Ya tenía otro aspecto la ciudad. Junto a la vieja y recogida, había esa otra gremial, comerciante, con casas de galerías acristaladas. El destino de La Coruña no iba a quedarse aquí. Crecían los hijos y la ciudad tuvo que ensancharse, dando lugar precisamente este estirón a una nueva zona urbana, el ensanche. La ciudad portuaria, cosmopolita, no sabía cómo crecer. La inquieta urbe tenía un cinturón verde, rural, y era necesario expansionarse. El Ministerio de la Vivienda fija su mirada en La Coruña y lleva a cabo el más ambicioso, espectacular y racional plan de urbanización. Este es el polígono del Viña. En el histórico valle, donde tiempos atrás tuvieron lugar las más encarnizadas batallas entre los hijos de La Coruña y los ejércitos de Napoleón, hoy se asienta una nueva ciudad. 250 hectáreas es la extensión total del polígono. 11.500 viviendas son las previstas para su construcción, capaces de alojar hasta 50.000 almas. Esto que vemos es el llamado Barrio de las Flores, y lo constituyen unos 2.000 hogares. Supone la conclusión de la primera etapa. No podían los arquitectos del Viña proyectar y construir a espaldas de la ciudad marinera. No podían crear esta nueva ciudad desarraigada de un paisaje. Se crea esta nueva urbe con generosidad. Si los coruñeses presumen de su plaza de María Pita, en el barrio de las Flores se proyecta otra 4 veces mayor. Sus dimensiones son enormes, 30.000 metros cuadrados que forman el centro cívico donde estarán los centros culturales, guardería, parroquia, comercios y cinematógrafos. Observen La Coruña dónde estarán. es cristal y piedra, galerías y soportales. Así surge el Viña, llena de cristal. Y para incorporar esos típicos elementos urbanos, los arquitectos del Viña construyen el barrio de las Flores con soportales, aprovechando, con las más racionales técnicas del momento, los naturales desniveles del terreno. También se ha tenido cuenta en el Viña su tensión ciudadana. Este no es un núcleo aislado del cotidiano palpitar de la urbe. No es una ciudad jardín plácida y soñolienta, sino una barriada dinámica, joven, trabajadora. Y por ello se estableció una eficaz red de autobuses que enlazan la nueva barriada con el centro de la ciudad.
sus ministros y autoridades, visita el Viña y entrega, entre vítores y aplausos, los títulos de propiedad a los nuevos vecinos. Ben, exacto. Cal é que é o condicionante? Que o día que pasou por aquí o xefe de Estado, a partir daquele momento, olvidouse, perdeuse calquera necesidade de seguir investindo en hospitais, en escolas, en transporte público. É dicir, o modelo de polígonos estilo El Viña, que é un modelo que nace do pensamento alemán, que se desenvolve en Francia, en Italia, en Gran Bretaña, en Alemania, exixe de investimentos en transporte público, en escolas, en hospitais, en servizos sociais. O modelo dos polígonos de vivenda que se vai a aplicar en España, e polo tanto en Galicia, e polo tanto na Coruña, é o modelo formalmente dos grandes conxuntos europeos, pero sin gastar un peso en equipamentos sociais. Por iso, El Viña se convirte primeiro nun pozo de heroína e despois nun pozo de sida, a epidemia de sida, nos anos 80, ao mesmo tempo que Caranza en Ferrol, determinadas partes da periferia de Ourense ou Coia en Vigo. Non había nada formalmente en eses barrios que os condenara a ser un pozo de miseria directamente. De feito, unha vez que eses barrios se aburguesaron, calquera pode estar interesado en vivir nun bloque do antigo polígono del Viña ou nun bloque do polígono de Coia. As condicións constructivas non son malas directamente. Os constructores non eran máis sinvergonzas daquela que agora. Os pisos son espaciosos. O único problema é que todos aqueles barrios se construíron sen gastar nun peso na súa contrapartida que sí se facía en Europa, equipamentos públicos directamente. E sin eses equipamentos se convertiron en espazos onde os rapaces se criaban no medio dos descampados e acababan engrosando precisamente un modelo de vida sen moito futuro. Ben, concluo. A historia urbana creo que se pode abordar de maneira diversa. Unha posibilidade é ver as grandes ideas innovadoras. Madrid, Barcelona, Berlín, Londres. E contemplar a súa difusión como se fora unha mancha de aceite. E chegaron a Galicia. Coincido con vostede que ese enfoque é parcial e non é productivo máis aló dun determinado límite. Outra posibilidade é traballar nunha escala micro. Imos, como creo que comentaba vostede, a estudar 7 cidades, ou as que sexa, e o seu itinerario no noso país ao longo do tempo. Ata que punto é importante unha vontade política que constróe equipamentos públicos? Pois está claro que a vontade política existiu en Pontevedra no século XIX, mentres que en Vigo non se levantou un equipamento público. E miren onde acabou Pontevedra a finais do franquismo. Nunha cidade ainda se celebraban as postas de lago. Bueno, ainda se celebran hoxe en día, pero quero dicir, é un aspecto folclórico o que pasou a Pontevedra mostra que a vontade política é importante, pero a que lle chamamos a vontade política? O que emana dun aparato estatal, o que xurde precisamente da libre vontade dos cidadáns para escoller a uns determinados gobernantes. Pois, o que está claro, polo menos a miña conclusión, é que en economías de mercado, como non teñas unha política pública para paliar os efectos da segregación económica e social, porque a economía de mercado conduce necesariamente á segregación económica e social, o resultado, en último termo, é o Chicago dos anos 20, un exemplo perfecto das economías de mercado, ou o que está a pasar nas cidades rusas ou albanesas, hoxe en día. Está claro que a estas alturas tamén sabemos que o modelo da Rusia stalinista ten tamén moitos inconvenientes. Temos suficiente experiencia histórica
para intentar xogar con ese tipo de cousas. Repito, o noso equipo necesita 2 anos para poder presentar isto bailando cas 7 filmes.